Xulio Fortes volve expoñer na cidade de Ourense tras moito tempo coas súas obras circulando polo resto da provincia. O artista de Quintela de Leirado amosa unha coidada selección das súas pezas baixo o título Transfiguración da materia. Emprego materiais diversos, refugallos, non? Poden ser moitas cunchas de marisco, de todo, de zamboriñas, de vieiras, de navallas, de mexilóns. Bueno, e aparte deso, a todo lle saco proveito e utilidade. A mí tapas das propios botes de pintura, de plástico, pinzas da roupa, unha serie de noces, cáscaras de noces. O que hai que ter é un pouquiño de imaginación para sacarlle proveito, non? E aquí surxiu a oportunidade de expoñer aquí en Ourense, como levaba tempo que non expuña aquí, bueno, estas instalacións son moi bonitas, está moi original, parece mentira que sea unha clínica. Xogo un pouco con temas que me marcaron a min na infancia, non? Como pode ser, por exemplo, aquí hai unha ovella, hai un galo, animais, pero todo vai, ali hai formigueiro, todo vai, o que é a infancia que marca as persoas, pois na miña obra en xeral é así, non? A exposición convida a reflexionar sobre a capacidade da materia para cambiar e converterse en algo diferente, mantendo un diálogo constante entre permanencia e transformación. Este, ademais, non é o seu único proxecto. Bueno, tamén estou metido na construción dun museo ao aire libre na miña aldea, en Forzán, Quintela de Leirado, aquí en Ourense, e xa levo 3 anos, e vamos continuar. Agora vai salir, pero que para Navidades, o catálogo que o confecciona o Concello de Quintela de Leirado, e aí seguir traballando, actuando aí con máis murales e demais. A mostra pódese visitar ata finais de decembro no número 28 da Rúa Concordia.